Un total de 50.415 persoas veñen de participar no ensaio clínico Sincigal, que ten como obxectivo avaliar a redución de ingresos hospitalarios na poboación galega mediante a vacinación fronte ao virus respiratorio sincitial. Coa posta en marcha desta iniciativa a finais do pasado mes de novembro e que se prolongou ata finais de febreiro, a Consellería de Sanidade e a Fundación Pública Galega, Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, buscan a evidencia científica que sirva para valorar a eficiencia da vacina fronte ao virus respiratorio en adultos, como xa se logrou co estudo Galflu, que serviu para incluir na sanidade pública a vacina de alta carga fronte á gripe para maiores de 70 anos. Na provincia de Ourense, por distritos sanitarios, participaron no ensaio 6.285 persoas de Ourense, 648 de Verín e 732 do Barco de Valdeorras. Sincigal enmárcase na Estrategia Galega de Saúde Pública Pragmática, que integra a investigación clínica co sistema sanitario real para xerar evidencias útiles que permitan optimizar a toma de decisións sobre políticas de vacinación. O virus respiratorio sincitial é un virus habitual que na maioría dos casos causa síntomas leves parecidos aos dun resfriado, como dor de garganta, tose ou congestión nasal. Con todo, en lactantes pequenos, en adultos de idade avanzada, en persoas con patoloxías crónicas, este virus pode causar problemas pulmonares graves que poden requerir a hospitalización. De feito, é responsable cada ano de centos de hospitalizacións en Galicia. Ademais, en adultos poden peorar enfermidades como a enfermidade pulmonar obstructiva crónica e a insuficiencia cardíaca. Actualmente a Xunta ofrece inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial de 0 a 6 meses, cunha cobertura próxima ao 100%. Esta protección introduciuse en Galicia de modo pioneiro no ano 2023, permitindo a redución das hospitalizacións en máis do 90% por esta infección nos nenos e nenas inmunizadas. Vale, nos llega muy bien.